e de baleirar de competencias aos concellos, eliminar a autonomía municipal e darlle máis competencias ás comunidades autónomas, cousa que nin o Partido Socialista nin nós nunca defendimos na FEM, nunca defendimos no Congreso dos Diputados, e forma parte dunha das asignaturas pendentes deste país, que é precisamente dotar de máis competencias aos concellos e, polo tanto, maior financiación. Porque cando lle decimos ás comunidades autónomas que coman as competencias, estamos justificando a propia reforma local que o Partido Popular defendeu no ano 2013, que decía, no, los servicios sociales los gestiono yo, los ayuntamientos no pueden gestionar servicios sociales, y por lo tanto, a partir de ahí empezan os recortes en financiación en materia local, a partir de aí empeza a justificación que os concellos deixan simplemente de ser instrumentos que xestionan o urbanismo, a recollida do lixo, servicios públicos esenciais, e nós, como o conxunto dos concellos progresistas deste país, discrepamos de baleirar de contido social aos concellos. E discrepamos, porque se sumamos todas as mocións que se levaron até a pleno, na que se insta a que o concello quede baleirado de servicios sociais, estamos ademais contradecindo a demanda de constitucionalidade que o Partido Socialista, Izquierda Unida e outras forzas presentamos no ano 2013 a esa lei que plantexaba o Partido Popular, que decía que dejaban de ser competencia propia la prestación de los servicios sociales y promoción de la reinserción social. A Xunta de Galicia quería esas competencias para logo fundamentalas con CLECE, fundamentalas con fundacións católicas de todo tipo, e que os servicios sociais foran unha especie de digamos de categorización de caridade social que tanto lle gusta aos gobernos da dereita. Pero en cambio sigue sendo competencia municipal, e estou lendo un informe elaborado pola FEM ao albor da reforma da lei do ano 27 do ano 2013 de racionalización e sostenibilidade da administración local, e dice, en cambio se incluye como competencia propia la evaluación e información de situaciones de necesidad social y la atención inmediata a las personas en situación de riesgo o exclusión social. Eso ten que facer o Concello de Vigo, e o centro de inclusión é iso, non é un albergue. Pois entón, nós seguimos pensando que é bo que o Concello de Vigo xestione o albergue, e é bo que o Concello de Vigo reclame subvencións directas de outras administracións para financiarlo, pero non automáticamente perder esa competencia que para nós é absolutamente esencial. E ademais, porque permite aos concellos ter autonomía no deseño da loita contra a exclusión social e a pobreza. Porque é certo que o plan que plantexa a Xunta de Galicia é tan ridículo que ninguna dos 73 millóns de euros que aparecen nas inversións van a facerse, porque xa no 2019 tiñan que estar facendo inversións e esas inversións non existen. E ademais, porque vai en contra dunha cuestión que eu creo que debemos empezar a loitar de maneira decidida, e é que as comunidades autónomas teñen que ter todas as competencias e os concellos cada vez teñen que ter menas. Eu creo que ademais erraríamos en pensar que a Xunta de Galicia non ten sempre unha estrategia absolutamente diferenciada con respecto aos servicios sociais dos que poden ter un concello progresista. Si se quere que a Xunta de Galicia asuma o financiamento íntegro do albergue e tal, a nós nos preocupa cando unha administración asume o 100% da financiación de calquera cousa. Cando o Concello de Vigo asumiu a práctica totalidade da financiación do marco, decide sobre o patronato, decide sobre esa cuestión. Cando a Xunta de Galicia financia o 100% do albergue, seguramente decidirá cuestións que van en contra precisamente dos que criticamos ese plan de loita contra a pobreza absolutamente papel mollado que presenta a Xunta de Galicia. Nos parecería bien que se plantexara o modelo consorciado entre a Xunta de Galicia e o Concello de Vigo. Non queremos que o Concello de Vigo perda capacidade de decisión sobre o albergue. E sabemos que cando a Xunta de Galicia financia o 100% exixe a decisión. E exixe moitas veces ter o seu propio catálogo de servicios sociais actuando. Porque o fixo a Generalitat de Cataluña coa iniciativa do Concello de Barcelona. O fixo a Comunidade de Madrid reventando os albergues municipais que plantexou o Concello de Madrid. E creo que eso sería un mal modelo para Vigo. Vamos a absternos precisamente porque non nos queda claro que se quere con este tipo de moción, se o que se quere é perder a autonomía municipal e se quere ter capacidade de incidencia, ou se se pretende, como pretendía o Goberno Partido Popular, que os catálogos e os servicios sociais os financie e os decida exclusivamente as comunidades autónomas, cousa que nós estamos completamente en contra.